Hai xa un ano que Boiro Novo levou a pleno unha moción solicitando que se aumentara o número de rúas dedicadas a mulleres no municipio. Malia que daquela foi aprobada por unanimidade, non se fixo nada por dar cumprimento ao acordo. Por esta razón, levarán a pleno este mes unha proposta concreta. A proposta consiste en que entendemos que co gallo do Día Internacional da Muller Traballadora, co gallo de todas estas iniciativas que no conxunto do país se están desenvolvendo para poñer en valor pois a figura da muller, a figura en todos os eidos da sociedade e tamén, como non pode ser de outro xeito, no laboral, entendíamos que no noso concello hai unha profesión que é amplamente mayoritaria no que forman parte as mulleres do noso concello e que é no sector marisqueiro. No sector marisqueiro, aínda que sí que tamén hai homes que forman parte desa profesión, a maioría son mulleres, durante moito tempo foron o sustento de moitas familias do noso concello. É un traballo duro, é un traballo que estás no mar, é un traballo que ten moitas dificultades tamén, incluso de conciliación, e entendíamos que unha forma de dignificar o traballo da muller no noso concello sería nomear a unha das rúas do noso concello a Rúa das Mariscadoras. Dado que na zona de Barraña existen varias rúas numeradas sen denominación, propoñen á corporación que sexa unha delas a que reciba o nome das mariscadoras. O lugar que prevemos que deberá de ser unha das rúas que están máis próximas á praia de Barraña. Hai varias rúas nese entorno que non teñen nome asignado, que teñen unha numeración posta por parte do Concello e que creemos que precisamente ali onde esas mulleres están exercendo o seu traballo é onde de algún xeito deberamos de recoñecer o traballo destas mulleres do noso Concello. Demandan ademais a colocación de algún elemento artístico que axude a visibilizar o traballo e a contribución á economía boirense que realiza este colectivo.